O proxecto de humanización do núcleo de Palmeira é froito do intenso traballo desenvolvido nos últimos meses pola Fundación RIA, que dirixeu o arquitecto David Chipperfield. O seu obxectivo é converter a principal vía que atravesa o casco urbano nun espazo de comunicación, aumentando as zonas verdes e os espazos para os peóns. Que se pretende recuperar ese aspecto de rúa no que poda haber un encontro veciñal, e iso faino en base a que teña, digamos, unha visión para o condutor máis parecida ao do que é unha rúa que de unha estrada, reducindo a calzada, aumentando o que son as zonas verdes, cambiando as características do pavimento e, polo tanto, eu creo que vai a ser non só novedoso, sino un cambio radical no que vai a ser a estrutura de vivencias de Palmeira, non? A intención do Concello é concluir o proxecto ao longo de 2019, co fin de poder iniciar as obras a finais de ano ou principios de 2020. Suporá un investimento de máis de 2 millóns de euros que contarán co cofinanciamento da Xunta de Galicia. É unha inversión que se vai por riba dos 2 millóns de euros, no cual a conselleira facía ao Concello a oferta de poder financiala conxuntamente, co cual podería ser unha realidade o proxecto este mismo ano, eso seguro, e o que son as obras, pois es comenzar a finales do 19 ou ben no 20. Ademais deste gran proxecto, o Concello acometerá 3 obras máis de gran calado na parroquia: a remodelación da zona portuaria e a construción de 2 paseos marítimos. A remodelación de toda a zona do porto, ganando paseo marítimo na Escollera, habilitando máis aparcamiento en batería e lexos desa zona de paseo, e despois os 2 paseos marítimos, o que esperemos que financie costas como é o da Corna ou Esteirón, e o que o Concello xa está redactando, no que esperamos a colaboración veciñal, que é o que iría entre a Camba e Insuel.